Ola, bo día, o meu nome é Inés. Vou a ser a vosa guía. Benvidos todas e todos a Allariz, vila de corte medieval. Da súa época medieval, Allariz conserva as súas igrexas, o convento das Clarisas e escasos restos do castelo. Allariz foi importante ao longo da historia, con unha comunidade xudea que nos deixou os seus doces típicos. No século XIX, cando Madoz publica un amplo estudo xeolóxico da península, destaca en Allariz 5 fábricas de curtidos, das cales 4 foron convertidas en establecementos turísticos. Convídovos a visitar a fábrica de curtidos dos Nogueiras, convertida en restaurante e museo do coiro, onde ademais de aprender o proceso de curtición, podedes disfrutar dun suculento menú. Espero que vos gustara o vídeo e que cando veñades a Allariz tomedes en conta a miña recomendación. Grazas!